Día das Letras Galegas comezou a celebrarse o 17 de maio de 1963 para conmemorar a publicación do libro de Rosalía de Castro, Cantares Gallegos, que tivo lugar ese mesmo día, pero 100 anos antes. Foi unha escritora que fixo rexurdir e encher de cores a lingua galega. Este ano dedícanlle a Roberto Vidal Bolaño, que dicía de si mesmo: Eu son un home, un señor maior con sombreiro e bigote, que vive por e para unha das profesións máis absurdas do mundo e, sen embargo, a máis grandiosa, o teatro. Nacín en Santiago de Compostela, no barrio de Vista Alegre, e dende a miña casa podía ver as torres da impresionante Catedral de Santiago. E lembraba o seu Pórtico da Gloria, o inmenso Botafumeiro. O Apóstolo. Un dos meus avós posuía unha casa en Baio. Alí pasé algúns dos mellores veráns da miña vida. Estes recordos infantís servíronme de inspiración para escribir as miñas obras de teatro. Sabedes por que me dedican este día? Pois por ser un gran defensor da lingua galega e un impulsor do teatro galego. Fun escritor, actor, director, traballei na televisión e no cine. Participei en longametraxes e series televisivas, como A Lingua das Bolboretas ou Mareas Vivas. Escribín moitas obras de teatro en galego, algunhas dirixidas aos máis pequenos, como O Xogadeiro, escrita con menos de 15 anos. Gañei numerosos premios teatrais, o Abrente, o Premio Cunqueiro, o Rafael Dieste, o de Eixo Atlántico, sempre con obras escritas en idioma galego. E a primeiros de 1974 formei unha compañía de teatro, o Grupo Antroido. Tamén creei espectáculos de monicreques como Topo Routou, Da Lúa e o Sol. No ano 1991 creei e dirixín a compañía Teatro do Aquí, coa que seguín representando as miñas propias obras. Roberto Vidal faleceu no ano 2002, en Brión, Santiago, pero segue vivo cada vez que se representa algunhas das súas fermosas obras, ou cada vez que alguén se pon un nariz vermello de payaso.